Bueno, moi bo día. A verdade é que hai acontecementos fortuitos, non estaba previsto na miña xenda que o día de hoxe pois eu non representase ademais a Edicións Xerais, e nese sentido pois expreso a miña gratitude e a gratitude do noso equipo de profesionais por todos os agarimos e os afectos recibidos nestes días. Vamos a comezar esta xornada cunha mesa ao redor do proceso de elaboración da Lei do Libro de 2006 e contamos para isto con dúas das persoas que participaron no equipo de traballo que naquel momento con anterioridade no marco do sector se constituiu nos anos 2003, a partir do ano 2003, especialmente no ano 2004, que son Cristina Novoa, actual responsable da asesoría de bibliotecas escolares da Consellería de Educación e Cultura, e Xavier Senín, que en aquel momento ocupaba a Subdirección Xeral de Cultura. Penso que as dúas son persoas que poden enlazar o que sucedeu naquel momento, no proceso no que participamos algunhas outras persoas, algunhas incluso pois como Agustín Fernández Paz, pois pertencen ou formarán parte sempre da nosa memoria e dos que aquí estamos, e que foi, entendo, un proceso decisivo de participación para o sector que deu posibilidades que no mes de decembro do ano 2006, xa con outra administración na Xunta de Galicia, se aprobase a lei do libro e da lectura que tantas esperanzas e que tantas posibilidades semellaba naquel momento iba a abrir. Eu tamén, como participante naquel proceso, tamén como parte dos axentes do sector do libro, recordo que no ano 2003 estábamos moi obsesionados por poder sairmos da crise que decíamos que no ano 2001 e 2002 abatira o sector do libro galego, un sector que ao longo da década dos 90 tivera un desenvolvemento espectacular a nivel fundamentalmente o desenvolvemento do seu volumen de edición, motivado sobre todo polo peso determinante que tiña a edición educativa nesa década dos 90. Unha década na que con dificultades, sen dúbida, pero tamén con un pulo moi importante da sociedade civil, foise desenvolvendo para o ámbito educativo pois un modelo de normalización lingüística que, como ben recordades todos, tamén en un período coincidente da elaboración da proposta da Lei do Libro da Lectura deu paso pois ao acordo arredor do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega do ano 2004. Probablemente, pois, aqueles anos, insisto, no que estábamos os axentes do sector tan preocupados por sair da crise na que comezaba a vivir o libro, daquela falábamos da crise do libro. Hai, a verdade, un traballo universitario de Tizón que recolle moi ben e retrata moi ben ese período, pois a verdade é que ben diferente dos anos de crise, que especialmente dende o ano 2009, despois de que o ano 2008 foi o ano récord
tanto de facturación como de produción editorial en Galicia estamos vivindo na última década. E iso que na última década contamos coa aprobación, insisto, deste documento de referencia por parte do Parlamento galego. Penso que a clave probablemente da lei do libro e da lectura, agás de outras medidas que ao longo da xornada de hoxe se irán lembrando e avaliando, digamos, o seu desenvolvemento ao longo da década, quizá esa clave estaba na consideración do libro como un sector estratégico dentro para o país. Eu creo que esa reivindicación, especialmente creo que por parte da Asociación de Editoras, pero tamén por parte da Federación de Librerías de Galicia, como da Asociación de Escritores en Lingua Galega, sempre foi considerada como a pedra esencial para o desenvolvemento do sector. Mais este carácter estratégico tamén como unha posibilidade de encontro entre todos os sectores e os poderes públicos para artellar as súas políticas ao redor do libro, da lectura, digamos, da creación literaria como parte do patrimonio cultural galego. Probablemente aquel entusiasmo que vivimos na comisión da que formaban parte Senín, Cristina ou Agustín Fernández Paz, aquela ilusión e aquelas posibilidades de ser ambiciosos co futuro do libro e a lectura en Galicia, non sexa a actitude coa que moitos encaramos agora a situación. É ben certo tamén, e a verdade é que creo que todo hai que expresalo, que algunhas das medidas tiveron máis que se desenvolveron a partir da lei tiveron máis fortuna que outras. Indudablemente, eu creo que o traballo que se está facendo no ámbito das bibliotecas escolares, e non é porque na mesa estea Cristina nestes momentos, creo que é un éxito colectivo de todo o profesorado que se mobilizou ao redor dos diversos plans de bibliotecas escolares de Galicia e tamén da responsabilidade que asumiu a propia administración educativa que hai que compre recoñecer. Me parece que sería injusto. Como tamén me parece que sería injusto que ocultásemos que as axudas dos poderes públicos ao sector fosen por medio de axudas directas, iso que se chama subvencións, que prácticamente en este momento non existen ou desapareceron completamente das posibilidades do sector, como por medio das compras para a dotación bibliotecaria, pois diminuíron dunha forma traumática que acadan, e supoño que os datos aparecerán ao longo da xornada de hoxe, porcentaxes do 80%, o que leva a unha situación pois indudablemente moi diversa da que estábamos vivindo, por exemplo, no ano 2008, cando a administración galega pois estaba presidida por Emilio Pérez Touriño e Anxo Quintana na vicepresidencia da Xunta de Galicia. Eu creo que movémonos nese espazo entre o entusiasmo daquel momento de acordo e, digamos, a preocupación e a incerteza do sector no momento actual, onde, e por último, sería injusto tamén que non puxéramos sobre a mesa que o sector xa é absolutamente diferente do que era no ano 2004. É dicir, o sector é un sector que ten unha oferta completamente hibridada no que atinxe o soporte. En este momento, case unha cuarta parte das referencias anuais de ISBN, que son as que se
utilizan para confeccionar as estatísticas do libro da lectura son libros electrónicos. E tamén é certo que a oferta do libro galego consolidou a súa dependencia do mercado, e perdonade que utilice esta palabra, pero que é a palabra esencial, no mercado paraescolar, é dicir, o que depende tanto da edición educativa, da edición lexicográfica, dos dicionarios, como do subxénero de edición infantil e juvenil no que cualitativamente vivimos probablemente a nosa idade de ouro. É unha circunstancia da hibridación, a do cambio do sector, é moi importante no momento actual, como tamén é moi importante no momento actual e outra circunstancia decisiva, a modificación do marco do libro educativo. É dicir, hoxe o libro educativo que durante moitos anos, insisto que foi o que capitalizou a oferta do libro galego, diminuiu o seu mercado de unha forma extraordinaria por la implantación dun sistema de préstamo que a actual Administración Autonómica denomina solidario, e tamén pola ampliación da renovación dos materiais escolares de 4 a 6 anos. Somos a comunidade neste momento que utiliza un sistema de préstamo que utiliza un período de renovación máis extenso de 6 anos, o que leva pois a unhas situacións moi comprometidas como as que viven as editoras en galegas que se dedican a esta actividade. E tamén, por último, indudablemente, a situación da lingua e a precariedade das políticas públicas, especialmente da Xunta de Galicia, arredor do idioma, tamén son outra variable que opera ou actúa ao redor da situación. Despois é certo tamén, eu xa remato para darlle paso a Senén e a Cristina, tamén é certo que os axentes e o sector editorial, por fortuna, por ventura, está comezando un proceso de transformación, e a verdade é que a análise de que, digamos, a edición, o que eu denomino a edición autonómica, a edición que se desenvolve a partir do recoñecemento e da institucionalización da lingua galega, especialmente no sistema educativo, a partir, se queredes, da Lei de Normalización Lingüística de 1983, ese período de edición autonómica, que foi un período de ampliación da oferta extraordinariamente da súa dependencia educativa, bueno, de todas estas cousas que ata agora teño expresado, creo que está finalizando. Creo que está finalizando e está emerxendo, afortunadamente, pois un sector renovado, un sector que pensa, o sector do libro, con outras figuras, que digamos, representan cada un dos proxectos editoriais, e con unha actitude máis proactiva, con unha actitude máis vencellada á creación de comunidades diversas de lectores e de lectoras, se me permitides, na literatura galega e na edición galega, os públicos comenzan, como hai noutros ámbitos, como hai na industria audiovisual, ou, por poñer outro caso, empezan a ser decisivos, hai públicos e hai editores e editoras que traballan para esos públicos conformando as súas ofertas. Ofertas que xa non son exclusivamente impresas, ofertas que non se distribuyen exclusivamente ou só no ámbito do canle da librería, como está sucedendo no sector internacional. E, sobre todo, e me parece esencial, que están pensando na proxección da nosa creación literaria e da nosa creación editorial
no mercado global que é o da cultura. Hai proxectos extraordinariamente exitosos e pioneiros que foron, como de Calandraca, do que celebramos estes días o 20 aniversario. É verdade que non podemos máis que abeizoar o traballo deste equipo que encabeza Xosé Ballesteros, pero tamén eu creo que esa pulsión se comeza a sentir, esa pulsión se comeza a detectar noutros proxectos editoriais do país. E isto realmente é moi esperanzador, e isto é probablemente o que, si dentro de outros 10 anos votamos, ou como pretendemos facer hoxe, pois un día de diagnóstico do que sucedeu na última década no sector del libro, poderemos identificar. Cristina Novoa, a verdade é que presentar os amigos sempre é moi comprometido, porque parece que o que poda decir non ten valor, non ten outro valor que o dos afectos, e tamén cando currículos como os que teñen Cristina e Xavier, pois sempre me vou a quedar curto no que poda expresar deles. Pero, bueno, de forma, desde a admiración e desde o agarimo, pois Cristina Novoa é mestra en centros de educación primaria, con unha longa experiencia tanto no traballo directo nos centros como na xestión en cargos directivos, e tamén e moi especialmente dende o ano 2003 a responsable da coordinación da asesoría de bibliotecas escolares, está en Comisión de Servicios na Consellería de Educación desde setembro de 2003, é dicir, que estamos antes da Lei do Libro e da Lectura, e xusto nese proceso insisto, de participación que se abriu no que foi o derradeiro goberno de Manuel Fraga. O traballo desta asesoría de bibliotecas escolares, eu, desde a miña condición de editor, me parece extraordinario, me parece que é un referente internacional, esa importancia de que acuñemos modelos que sexan emulados no futuro me parece moi valioso. Cristina, no ámbito do que os temas relacionados coas bibliotecas escolares, a comprensión lectora, o fomento da lectura, a alfabetización informacional, a organización dos centros, é dicir, é unha autoridade, leva impartido centos de actividades formativas alrededor destes temas, participado en congresos, jornadas, dentro, fora de Galicia e dentro, fora do Estado español, e a verdade é que é un orgullo o seu traballo e a súa disponibilidade. Eu, a verdade, insisto que son un fan sempre do seu traballo e da súa actitude para encarar o traballo, que eso tamén no ámbito da edición e no ámbito da lectura son componentes principais. Xavier Senín, catedrático de bacharelato, colaborou na formación do profesorado de primaria e secundaria impartindo cursos de perfeccionamento da especialidade en lingua galega. Isto, o que foron os formadores dos mestres a principios dos anos 80 é algo lendario. A verdade é que estes días que celebramos a María Victoria Moreno, unha das cousas que eu sempre insisto cando falo de María Victoria Moreno, que foi formadora de mestres especialistas en galego. Agustín Fernández Paz foi un deles, por poñervos un caso. Eu son un dese colectivo. Cristina, creo que tamén é dicir, somos moitos os que temos que agradecer a figuras como Xavier Senín, María Victoria Moreno ou Xulián Maure, que en un momento determinado fosen tan importantes na formación e determinantes da nosa trayectoria profesional.
Xenín traballou na Administración Autonómica como subdirector xeral do Libro e Promoción Cultural dende 1987 a 2005. Isto, digamos, é o que conforma o seu currículum, pero os editores sempre identificamos en Xenín o noso valedor. O noso valedor, o noso cómplice e un porto seguro onde sempre podíamos acudir cando tiñamos unha dificultade. É a nosa gratitude con el, e creo que falo non en nome propio, sino en nome de todo o sector, sempre será inesquecible. Xenín presidiu a UEPLI, a Organización Española do Libro Infantil e Juvenil, foi responsable da edición galego do Correo da UNESCO durante 12 anos e tamén traballou no ámbito da edición como corrector, como elaborador de materiais e como traductor. Eu, a verdade, se me permitides xa o último minuto de publicidade, síntome extraordinariamente orgulloso de editar as súas traducións que comparte con Isabel Soto de Asterix, que son das mellores traducións mundiais, porque tamén é o tradutor en castelán desta serie e da que tan orgullosos estamos. Reitero a miña gratitude e convido a Cristina ou Xavier, quen quere comezar, os dous. Ahora te contamos como nos organizamos. Bueno, pois eles se organizan. Moitas gracias. Decía como nos organizamos. Bos días a todas e todos. E gracias por todo. Digo como nos organizamos porque tivemos dúas sesións, 2 cafés de traballo, non? E acordamos que Xenín empezaba porque é a memoria dos principios de todo e que non ten máis claro, e logo íbame metendo polo medio se lle cadraba, e despois eu terminaba un pouco. Bos días a todo mundo. Decir que son unha memoria e poñerse a tremer, porque deso xa teño ben pouco e de outras cousas tamén, pero bueno. Temos aquí moitos papeles, tanto Cristina como a min, pero o primeiro que a min me sucedeu cando se puxeron en contacto comigo do Consello da Cultura, Loli, para falar sobre os comezos da Lei do Libro, o proceso de elaboración, e decatarme de que non tiña documentación ninguna. Claro, eu non estou na administración, non podo acceder aos arquivos da administración, polo tanto. Son unha persoa que efectivamente traballei na administración, pero non levei arquivos. É certo que bastantes días despois, Malós chamoume para dicirme que ela conservaba os correos electrónicos que se lle enviaran desde a Xunta, actas, convocatorias a xuntanzas, pois cando mandábamos documentación de todo tipo, leis de outros lugares, bueno, conservaba moita documentación a través deses correos, pero eu tampouco tiña acceso ao meu correo corporativo porque tan pronto marchei da Xunta, cambiaronme o correo, bueno, da administración, quero decir, marchei para o ensino e cambiaronme por xunta.es, de maneira que todo o resto do correo perdido. Bueno, cando Malós me chamou, xa máis ou menos tiñamos gobernado Cristina máis eu. Eu, a través dunha memoria externa que soía utilizar para levar da miña casa ao despacho, da casa ao meu despacho, bueno, na que adiantaba traballo, digamos, na casa, pois borradores, o que sexa, bueno, e ali conservaba bastantes cousas. Por exemplo, as 3 primeiras actas que non tiñamos, que é a acta da Constitución da Mesa e as 2 primeiras actas das 2 primeiras comisións. Bueno, Cristina máis eu imos interrumpirnos porque ao millor eu meto a pata ou que sexa cousa moi frecuente. Ben, entón, bueno, pois, polo demais, a parte de que está Cristina, que era a secretaria da comisión, hai xente que traballou na elaboración na elaboración da Lei do Libro. Por exemplo, Manolo Bragado, pertencía á Comisión Terceira, unha persoa moi activa tamén. Digo por falar dos que están presentes, pois Malós tamén,
tamén unha persoa activísima. Bueno, estaba tamén Cesario, que polo menos non na comisión que elaborou a lei, pero na mesa sí estivo, cando menos en dúas xuntanzas que eu recorde, e eu xa a partir do 2005 nin teño constancia, nin teño memoria, nin nada, pero Cristina é a nosa memoria e é a nosa documentación. Entón, vou comenzar polo primeiro, non? Convocouse unha xuntanza para o día 9 de xuño do 2004 para constituir unha mesa que se chamaba Mesa polo Libro e a Lectura. Nesa mesa, pois, había persoas da administración, 2 conselleiros, o de Educación e de Cultura, 3 directores xerais, a directora de Cultura, o director de Política Lingüística e o director de Centros, un subdirector que era eu, bueno, un xefe de servizo, e despois representación dos distintos sectores do mundo do libro. Entón, pretendeuse que estivera representado casi todo o mundo, ou os que nos considerábamos que tiñan algo que decir no mundo do libro. Vedes que vai haber máis xente da que parecía. Por exemplo, a Asociación de Editores, a de Libreiros e Libreiras, a de Artes Gráficas, de Escritores en Lingua Galego, PENCLU, a Asociación de Traductores, a Asociación de Ilustradores, a NAVAD, a Asociación Galega de Bibliotecarias, Galis, ben, e ora a partir de aquí hai outra xente que foi escollida para estar na Mesa polo Libro e a Lectura e que están en virtude pois dos seus particulares, dos seus coñecementos sobre o libro e a lectura, que era o que se iba a estudiar, bibliotecas, ben, que son Isaac, que non puido asistir, foi sustituído por Charo, Paco del Riego, evidentemente tiña que estar, Xaime Isla Couto, Víctor Fernández Freixanes, Xulián Maure, claro, Manuel Bragado, claro, Pedro Lucas, Xesús Couceiro, bueno, xa non digo claro, Manuel Casal, por exemplo, Manuel Casal, é que hai 3 persoas que traballan na administración, que están aquí e saben quen é Manuel Casal, Pepa, desde logo. Manuel Casal era distribuidor de libros, de Grial Libros. Agora está cerrado, pero non había asociación de distribuidoras, pero era importante que estivese un representante ou alguén que pudese falar polas distribuidoras. Ben, estaba Manolo. Dolores Cabrera, Miguel Anxo Fernambello, Blanca Roy, Carlos del Pulgar, Ballesteros, Pepe Puga, da nosa terra, Francisco Rodríguez e Marisa Melón, pois de Publicacións da Universidade de Santiago. Ben, o que se fixo nesa mesa foi constituirse o conselleiro de Cultura, que era o que nese momento era o que levaba a iniciativa, pois propuxo uns pasos a seguir, definir a situación, elaborar estudios que permitan saber a situación do libro, da lectura, das bibliotecas, reflexionar entre todos para atopar solución, vincular a política en bibliotecas co libro e cos lectores, preservar os dereitos dos creadores, fortalecer a industria editorial, bueno, en fin, pois toda unha serie de cousas que levaban ao final a elaboración, a creación de 3 comisións, o sistema de traballo, 3 comisións e un calendario, claro. As comisións eran a primeira, que era o libro como industria. Entonces estudiaría, ou estudiou, o sector como xerador de riqueza e emprego, a renovación tecnolóxica, a adaptación ás novas tecnoloxías, e iso remataría na declaración do libro como sector estratégico. Bueno, aí nomeouse pois unhas persoas que formaban parte desa comisión, pero non ven aquí ao caso. Bueno, se alguén o quere saber, pode preguntar, claro. A segunda comisión, que era de bibliotecas,
tería como finalidade a elaboración dunha nova lei de bibliotecas. A anterior, a única lei de bibliotecas que houve en Galicia hasta ese momento, era a lei de bibliotecas do ano 1989, que foi elaborada polo tripartito, o goberno de Fernando González Laxe. A terceira, bueno, tamén outra xente formaba parte, había, pois, un representante de editor, un representante de, bueno, de bibliotecarios había 2, de escritores había 1, bueno, bien. E logo a terceira comisión, que era do libro e a lectura, que tería que elaborar a lei do libro de Galicia e un plan de lectura, como así fixo. Digo como así fixo porque as outras dúas nin me vou meter e creo que non remataron, polo menos no prazo que estaba marcado, non remataron os seus traballos que eu saiba. Ben, estableceuse un calendario, as 3 comisións tiñan que estar, estamos falando do 9 de xuño, tiñan que estar constituídas o 30 de xuño e, bueno, hai toda unha serie de datas aí que tampouco ven moito ao rego. O proceso tiña que estar rematado fins de 2004, principios de 2005, pero tampouco era aí unhas datas que tivésemos que cumprir. Ben, unha vez establecido isto, deuselles a palabra a xente que está, aos presentes, e, bueno, pois, falou moita xente. Cristi, si ves que teño que cortar, porque isto é un borrador. Isto non é nin acta. Na acta ten que estar por algún lado, pero este é un borrador, ademais que fixen eu. Pero di cousas. Como? Que di cousas? Non, di cousas, ui, vai así di. Di cousas e a xente que estivo e tal, por iso. Ben, nese momento non había, bueno, eu era o secretario da mesa, é certo, o secretario da mesa era eu, pero logo da comisión terceira, a comisión do libro e a lectura, non había secretario nin secretaria, ata que chegou Cristina e me liberou, porque tiven que elaborar a primeira e a segunda acta, das que teño borradores, nada máis, non teño as actas en realidad, logo tixa consegue. Ben, entre a xente que interviu, Xulián Maure, Xulián Maure falou da editora nacional, recuperou o seu, ben, Xaime del Corral, que era da Asociación de Librerías, da Federación, falou da relevancia dos medios de comunicación, enuncio nada máis, porque senón non acabamos. Manolo Vergado falou do papel do libro na sociedade, Miguel Anxo Fernambello e Euloxio Rival propuxeron que se manteña un equilibrio entre todos os sectores de edición, Manolo Casal, dos editores, volvo a decir, dos distribuidores, perdón, moitas gracias. E falou da perspectiva dos distribuidores, dixo que tiñan que estar presente neses estudios, Xosé Ballesteros, propuxo un mogollón de cousas, Xosé Ballesteros. Só vou dicir que propoñía, sobre todo, que houvese máis libros nas casas e que había que procurar que se fixesen máis lectores. E propuxo algo ao final moi interesante que aínda non se cumpriu, como tantas cousas, e é que houvese unha soa asociación dos axentes que tivesen intereses, que tivesen que ver no mundo do libro. Bueno, logo preguntou tamén algo moi interesante e que falaches moitísimo. Sí. E é que houvese un diagnóstico da situación, que non o había, claro, non o había. Xulián Maure falou da defensa dos postos de traballo no mundo de edición e dixo que o que interesaba pois era que houvese máis lectores. Víctor Freixanes, bueno, pois, como moi bo escritor e creador, dixo que hai moitos e bons sementadores, pero o problema é que o campo e o clima están contaminados. Blanca Roy de Galis propuxo un pacto polo libro e a lectura e propón tamén incorporar a un representante da Asociación de Bibliotecarios Escolares. Manolo Grueiro tamén
doutra asociación de bibliotecarios, pois volve a insistir sobre a diagnose, sobre a situación, non é fala en concreto do informe da revista Grial de Galicia 2010. Euloxio Ruibal propón facer un estudio de por que faltan lectores. Luís González Tosar achega recomendacións da UNESCO referentes a linguas minoritarias. Miguel Anxo Fernán Bello propón algo moi interesante tamén. Bueno, todas son interesantes, pero digo que é interesante por unha razón, porque propón que se incorporen as legislacións que haxa doutros países. E, en concreto, el fala da legislación de México, Colombia, Perú e o Pacto Andaluz polo Libro. É moi interesante porque logo, no momento da elaboración, se fixeron cadros nos que aparecían en columnas as distintas leis do libro, e iso foi moi importante para as persoas que estaban traballando. Ben, que estaban traballando na elaboración. Xosé María Gómez Clemente fala, pois, da importancia da traducción dos clásicos universais, e Xulián Maure volve a falar para decir que o mundo audiovisual debía de estar presente na mesa, as bibliotecas escolares tamén. Xosé Ballesteros tamén insiste na presenza do mundo audiovisual. Vítor Freixanes tamén propón algo que se convida a outras forzas políticas parlamentarias unha vez que estea rematado o traballo, e considera que o traballo non ten por que estar rematado nesta legislatura. Ben, tamén interviñeron Manuel Cráneo, Pilar San Pedro, Dolores Cabrera, Xesús Pablo González Mariñas, González Moreiras, por cuestións de Dios. Xa me vou a partir. Falo da lei de bibliotecas, ela vai. É que son moi vello. Bueno, propoñían traballar con espírito aberto, dar conta do traballo ao resto da sociedade, logo dicir tamén, ao final, isto que non dixo foron a administración, que o proxecto o iba a subir á Xunta como propio e tal e como saíse do traballo elaborado pola mesa. Ben, xa tiñamos que poñernos a traballar. A comisión terceira era a comisión do libro e a lectura, que é unha lotería de presidir esa comisión, e inmediatamente escribín a todo o mundo, os editores, tal, a todo o mundo, que mandasen un representante. E dixen que iba a convocar a primeira xuntanza para o día 29 de xuño, ás 4 da tarde, ben. Bueno, pois viñeron bastante xente, non se nomeou a todo o mundo, pero puxémonos a traballar. Veu, por exemplo, foi curioso porque exerceu o seu dereito. Unha das cousas que podían facer calquera membro da mesa polo libro era asistir a calquera xuntanza das comisións polo seu carácter de membro da mesa polo libro. E, bueno, neste caso, non foi a única vez, asistiu Euloxio Ruibal, volveu a asistir noutra ocasión tamén, e noutra ocasión asistiu Miguel Anxo Fernán Bello. Bueno, houbo, por exemplo, nesta mesa, vou dicir a xente que empezamos, porque total tampouco non perdemos tanto. Bueno, pois Blanca Roy, Xulián Maure, Dolores Cabrera, Luís González Tosar, Xavier Puento do Campo, Manuel Cráneo, Xosé María Gómez Clemente, Celestino Rodríguez Cavada, dos Libreiros, Manuel Bragado, Euloxio Ruibal, xa dixen, Xavier Senín. Ben, no caso de Xavier Puente do Campo, hai algo curioso, é que el asiste polas tres asociacións, pola Asociación de Escritores, pola Open Clube e por Galis. Agustín era a persoa nomeada, pero como Agustín por razóns de saúde nese momento non puido asistir, xa quedamos na propia comisión
que se iban turnar a medida que fose necesario sin ter que advertir ni nada. Bueno, logo ao final, Cristina e eu somos conscientes, bueno, Manolo tamén, pero nós temos escasas actas, que Agustín tivo unha participación do máis activa, probablemente a máis activa de todos os membros que estivemos na comisión, absolutamente. Ben, xa se empezan a presentar documentos, na mesa dixérase que quen quixese aportar documentos podía facelo. Ben, só unha persoa aportou un documento para esta primeira reunión e foi unha persoa que pertencía á mesa, que tiña dereito a facelo, podía facelo, e que presentou un documento que foi Xesús Couceiro. Entonces, ese documento xa foi fotocopiado para todo o mundo que estábamos ali, e ben, comenzaron os debates. Ben, aquí non hai nada demasiado de moito interés, si se comeza a falar de estudios, cada vez que se comeza a falar de algún estudio ou de algunha modificación, recordaredes que eu sempre dixen que eso tiña que vir por escrito, porque se nos poñemos a falar ahora todos aquí sobre o partido do Celta, bueno, xa nos ganaba en Barcelona, pois isto é tremendo, empezamos a falar todos, cada un di o que sexa, e eu poñería non sei que, e eu diría non sei canto, e faríamos unha crónica maravillosa, pero en realidade non habería crónica ninguna, habería 7, 8, 10 ou 20 crónicas. Entón, todo o que se presentaba depois, eu quero que figure tal cousa no punto non sei que. Ben, envíalo por escrito, redactado, tal e como ten que figurar nese punto. Ben, foi unha clave para que nos permitiu avanzar bastante porque, ben, logo chegabas ali e podíase discutir, evidentemente. Se alguén contradicía, tiña que elaborar o que dicía, entonces despois votabas. É dicir, intentamos facelo desa maneira. Ben, houve un acordo ese día, tamén, bueno, estaba en marcha no Parlamento de Galicia un plan de lectura que se aprobou efectivamente en 2004, parecíanos un plan de lectura, non, un plan de normalización lingüística, e parecíanos imprescindible, non só necesario, sino imprescindible, que os membros da comisión coñecesen o plan de normalización lingüística que se estaba elaborando. Nese momento non estaba aprobado, pero fíxose chegar a todo o mundo unha copia dese plan. E traballábamos desta maneira, cada vez que alguén decía, pois podía estar na mesa fulanito de tal, porque non sei que. Ben, pois nese caso non sei a iniciativa de quen, dá exactamente igual, pediuse que Tucho Calvo, bueno, traballaba nese momento na Voz de Galicia, probablemente que estaba con vivos e tal, parecíanos moi interesante a súa perspectiva para que traballase na comisión esta terceira. Ben, sí, vale. É que isto foi así o máis, logo houve outra xuntanza, cambia xente, cambian representantes, bueno, séguese avanzando e o sistema de traballo é ese. Desde a administración mándase pois sempre uns documentos para que a xente os asimile, ponse un prazo para enviar por escrito as modificacións que se queiran facer, faixelles chegar a todo o mundo e así se vai traballando. Ben, así hasta 7 actas que se fixeron ata a última acta que foi do día, foi en febreiro, o 14 de febreiro de 2005, me parece, o 14 de febreiro de 2005, que foi cando se aproba tanto a lei como o plan de lectura. Bueno, agora, pois, fala ti, porque eu xa falei... Eu quería, nada, simplemente... O que fixen despois dese esquema que te fixeras das primeiras reunións e das reunións da Comisión do Libro e tal, eu que fixen foi coller as actas que tiña e sinalei algunhas cosas que me parecían interesantes. Por exemplo, o gran debate que había sobre como lle íbamos a chamar a lei. Sí. Ese foi un, porque a ver como era. O gran debate que houve sobre que ou deixa de ser o libro galego, que, por certo,
se define na reunión do setembro de 2004, debátese novamente sobre que é o libro galego e acórdase definir como obxecto a protexer o libro galego editado en Galicia. Pero ni vos podedes imaginar, os que estades ali, acordaredes vos, os debates que se supuxo desde todos. A Comisión do Libro e a Lectura na que eu participei, igual que a de Bibliotecas na que tamén participei, tiña unha composición moi diversa en canto a ideoloxía e posicionamento do que ven a ser Galicia como país, de que o libro, de que a cultura galega, de si se lee máis en castelán, pois entón temos que protexer o libro en castelán e a lectura en castelán. Todo ese tipo de cosas xurdiron no debate e, por tanto, porque dependía desde o posicionamento desde onde procedían as persoas que, pues, por exemplo, desde o ámbito bibliotecario se tiña moi claro que se había un porcentaxe de lectura en castelán que pasaba con esa lei do libro e da lectura, non? Entón, a verdade que neste traballo de reler as actas, que non puiden facelo con todas, pero algunhas me chamaron moito a atención, non? Por exemplo, nesta reunión aparecen temas como o necesario compromiso de adquisición con periodicidade estable para a súa difusión en todas as bibliotecas públicas e escolares dos produtos editoriais galegos, seguindo criterios de selección e idoneidade dos profesionais responsables das mesmas, non? Ben, hai unha serie de cousas que van xurdindo, bueno, sobre o fomento á lectura, sobre que era ou deixaba de ser fomento á lectura, en fin, unha das cousas que lembramos cando falamos para preparar un pouco isto, Serín e eu, que as reunións era curioso, non? Todo o mundo tiña como a sensación, todos os que participamos, do que estábamos a construir algo e, por tanto, tamén é certo que eran outros tempos, logo pasaron moitas cousas, pero as reunións eran longas, non había límite, que nos tenemos que ir, e entón, non, é que cando salían os temas, todos tiñamos interés en chegar a consensos, a pesar desas posicionamentos iniciais ás veces complicados, non? Por exemplo, na reunión do 14 de febreiro de 2005, que xa levábamos, sigue quedando en evidencia a necesidade de contar con estudios sobre a situación da lectura en Galicia, porque como aínda sigue pasando ás veces, todos os que estábamos ali, pois partíamos de situacións distintas e de percepcións distintas, pero datos non tiñamos. Se lee ou non se lee en Galicia? Os rapaces leen ou non leen en Galicia? Os maiores leen ou non leen en Galicia? Señores e señores, onde están os datos? Non tiñamos datos. Entón, bueno, aparece tamén esa outra cosa que sinalei aquí que me parecía interesante, a famosa oficina da lectura, que mira que lle demos voltas. A necesidade de que houvese unha oficina da lectura en Galicia, non? Bueno, seguimos sin ela. De todas maneiras, na última acta tamén aparece a satisfacción un pouco de todos os... aparece recollida en acta de diversos membros que comentan a satisfacción sobre a marcha dos traballos e o funcionamento da comisión. E algo que todos os que vivimos aquelo, e o temos comentado algunhas veces, verdad?, que se aquela lei a defendemos e seguimos defendendo non solamente foi polos resultados o que aparece no papel, sino porque o procedimento permitiu que todo o mundo tuvese a posibilidade de poñer en riba da mesa e por escrito, cando non era falado por escrito, o que opinaba sobre os distintos temas que iban pasando. E por eso sentimos, eu creo que todos os axentes do mundo do libro sentiron como propia, algo que non se pode decir de moitas outras cousas, non? É a sensación máis, para min, digamos que paira por riba de todo. Comparto 100%. Despois que os debates sobre, claro, partíamos de visións moi diferentes, pero os debates sobre como había que apoiar a lectura en galego ou o libro en galego, vamos a ver. A miña intervención en aquel momento, eu incorporo a mesa do libro na terceira reunión, porque anteriormente o que foran convocados foran persoas con cargo na consellería. Na mesa do libro creo que o primeiro foi o conselleiro, despois non sei se delegou, non recordo quen delegou, habería que ver as actas, pero na Comisión do Libro e a Lectura as primeiras veces tamén é convocada a persoa que naquele momento tiña a subdirección xeral de centros, da que dependía a Asesoría de Bibliotecas Escolares recén creada, pero que tiña ao seu cargo un plan de fomento da lectura que había a nivel estatal. E por eso, ao final, acabou incluíndome no tema, non? E claro,
cal é o meu posicionamento naquel momento, sempre, por suposto, consensuado coas persoas das que dependo na asesoría. Vamos a ver, cando se fala de fomento da lectura, concretamente, sempre se acude aos nenos, á escola, a lectura na escola, onde hai que poñer os cementos no ámbito educativo e tal. Algo terá que dicir a escola, non? E eu lembro que presentara, como todos, si teño un papel guardados todas as aportacións de todos os distintos persoas que presentaron algo por escrito, desde, por exemplo, os representantes dos bibliotecarios que fixeran un DAFO, non? Sobre a situación das bibliotecas. Bueno, pois cada un fixo o seu análise de como estaba a situación, non? E a partir deses análisis foi como empezaron os debates e ante situaciones, xa digo, por exemplo, sobre que era ou deixaba de ser o libro galego, pois que houbera moito debate, pois ao final se chegaron a consensos, non? E hai que reconocer que as persoas que estaban ao cargo da comisión, como Senin, a verdad que se fixeron grandes esforzos, pero se chegaron a consensos, non? Algúnas cousas volvías a reunión seguinte e volvían a aparecer, pero bueno, ao final aparecían, non? Pero digo que a miña intervención sempre era un pouco decir, vamos a ver, desde educación se poderían facer estas cousas e eu lembro que presentei un documento no ano 2004, un documento que procedía de que? Bueno, pois porque neste momento eu me incorporo a asesoría de bibliotecas escolares no 2003 co meu bagaxe e co meu proxecto debaixo do brazo. E eu, nese momento, 2004 e 2005, que son os momentos digamos, dos que estamos falando de elaboración desta lei, en educación se estaban poñendo os alicerces do que foi, a partir de 2005, o Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares, o programa Hora de Ler, con toda unha serie de materiales que se puseron a disposición do profesorado e toda unha serie de programas que sempre se intentou que saíran por un lado, das demandas do que o propio profesorado poñía de manifesto nas variacións que se recollían e tal, e por outro lado, de tendencias que se estaban vendo, non? Que era necesario poñer en marcha, non? E claro, por un lado, desde educación falo, eu estaba aprendendo moito coa participación en estas mesas, pero tamén estábamos aportando aquilo no que xa estábamos traballando. É dicir, eso tamén foi, decías un día, tiñas moito traballo, home, que estábamos traballando en dúas apartados, é dicir, poñendo en marcha o Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares, Hora de Ler e tal. Ben, cando se chega a mesa do libro e se aproba, eu atopei onte a acta de 2005, e a teño por aquí, pero, bueno, creo que non... A cuestión é que desde a mesa do libro se aproba ese documento final do... Sí, aí, a ver, nada, unha chorrada. Nos aprobamos o documento, digamos, da Lei do Libro e da Lectura en febreiro. Creo que o 7 de marzo foi a última xuntanza da comisión. Desa non temos acta. Non temos acta porque a fixemos nun restaurante. Quedaban algunhas cousas no preámbulo. No 14 de febreiro, de 7 de marzo. No, debeu de ser o 7 de marzo, sí. Quedaban algunhas cousas pendentes para que a xente, bueno, pois opinase e tal. Porque houbera pois había que cambiar, non sei que e tal. É curioso. A única persoa que mandou unha modificación, xa sabes quen foi, o noso amigo Agustín, o único que presentou. E ese día 7 de marzo, digamos que formalmente aprobouse, mandouse á mesa e a mesa aprobou-no definitivamente. E entón, a partir de aí, efectivamente... Eu revisei un pouco o que pasou despois e tamén con un esquema que, bueno, que consensuei un pouco, que lle mandei a Senin a ver que lle parecía, non? Vamos a ver, efectivamente, desde a miña visión, eu creo que coa creación das comisións e ademais que despois me tocou facer de secretaria, porque se nin me encargou ese traballo, pois resulta que está aí todo recollido, non? Eu tendo a ser bastante minuciosa nas actas.
O objetivo principal desta participación, como xa dixo Senía, é facer chegas específicas desde todos os ámbitos, e a mí me tocaba facelo desde o ámbito educativo, puesto que hai unha cousa, é que sempre que se pensa en fomento á lectura, por exemplo, se pensa, bueno, pues, hai que ver que se fai na escola. Por tanto, nos queríamos tamén decir, vale, pero desde a escola tamén se pode facer isto, e tamén se está empezando a facer isto, non? Xa digo, presentamos un documento, igual que os outros, o máis completo posible, e tras un intenso traballo da comisión, a aprobación da mesa dun primeiro borrador, non? Cun novo equipo novamente aprobado, se reúne outra vez a mesa polo libro. Se presenta outra vez. E polo que eu vi nun acta ou nun documento que pillei, o que parece ser que nesa reunión se cuestiona ou como está ou se trata de modificar alguna cuestión referida á editora nacional. Pero despois, polo resto, se dá por aprobado e se pasa ao trámite parlamentario. Respecto da lei do libro de lectura, despois vai haber unha análise, por tanto, deso pasamos, non? Se presenta a mesa do libro en maio de 2007 os borradores definitivos do plan de lectura e a creación do Consello Asesor do Libro. É dicir, o que tamén saiu desa comisión do libro de lectura foi un plan de lectura que se presenta e outra das cousas que se presenta e hai un borrador definitivo dun plan de lectura donde hai unhas, espera que o teño por aquí, pero claro, isto ten un tratamento un pouco posterior, non? E o que se aproba o 26 de setembro de 2007 a creación do Consello Asesor do Libro, que sai nun decreto. É dicir, nesa lei do libro de lectura se recoñece que ten que haber un Consello Asesor do Libro. E se aproba no 26 de setembro de 2007, xa digo, a creación dese Consello Asesor do Libro, no que están reconocidos tamén todos os axentes que formaron parte tamén da mesa do libro. Se están todos, habría que revisalos, pero vaya, non? Hai despois un nomeamento do Consello Asesor do Libro e unha creación de grupos de traballo dentro do Consello Asesor do Libro. Estamos falando xa de 2008, non? Hai uns grupos de traballo, un que estrategias para a promoción do libro galego e da literatura galega no exterior, un grupo de fomento do libro da lectura, que se reúne, a reunión constitutiva no 16 de 2008. Hai un outro grupo de desenvolvemento normativo, estudios e informes, que creo que levabas ti, e outro de industria do libro. Durante este período se poñen en marcha diversas campañas en fomento da lectura, Letras Vivas, Praza das Letras e outros, encontrei algunhas cosas por aí. En reunión de 2019 do Consello Asesor do Libro, pero non teño actas, é dicir, se empezan a reunir. No 2009, no 23 de xullo, se declara o ano 2010 como ano do libro da lectura. Se alguén lle interesa, teño por aquí o decreto no que se declara. Nós en educación seguimos traballando, nós temos unha planificación, seguimos traballando e hai cousas que efectivamente xa se puxeran digamos, como aportacións a ese plan de lectura que sae da mesa do libro de lectura e que é aprobado. Hai unha reunión do Consello Asesor do Libro en 2010, hai unha reunión do Consello Asesor da Permanente con varios temas. Xa se fala da necesidade de celebrar un congreso do libro e se empezan a falar do calendario do libro e a lectura. Hai unha reunión do Consello Asesor do Libro en 2011, pero desde el 2013 non volve a haber unha reunión do Consello Asesor do Libro hasta o ano 2016. Cristina, casi, Sí, eu simplemente quería deixalo aí. É que se reúne novamente o Consello Asesor do Libro de Lectura no ano 2017. E desde o que decía, desde a Dirección Xeral de Centros e Recursos Humanos e desde a Asesoría de Bibliotecas Escolares, seguimos traballando naquela planificación que nos consideramos oportuna e que conecta moito co cousas que aparecen na Lei do Libro de Lectura. Moi ben, moitas grazas. Temos 10 minutos para intervencións antes de facer unha pausa e logo continuar.
Sí, por favor. Só unha curiosidade. O libro digital considérase libro? Pregunto. A saber se din que foi que non comenzou. Na definición da lei do libro sí que xa contemplábamos que era calquer tipo de obxecto ou formato, é dicir, eso xa desde ese momento estaba asumido, que sí é certo que os formatos que se consideraba naquel momento non son os formatos actuais, lóxicamente. Unha segunda cuestión. Cal é a enquisa máis actual e mellor feita da lectura e do libro en Galicia? Enquisa. Sí. Porque eu li que o 40% do Estado español non lé. Aquí, como está? Eu, con respecto aos estudos de lectura, o que coñezo é o barómetro semestral sobre hábitos de lectura que elabora o Ministerio de Cultura, e despois tamén hai os datos que van ofrecendo o Observatorio da Cultura Galega do propio Consello, que recupera algúns datos dos publicados e que logo na intervención de Jocan, entendo, cando fale da situación do libro poderás amosar, pero tamén é certo que non contamos con un estudo específico sobre hábitos lectores en Galicia, desgraciadamente. Eu teño dúas preguntas. Unha, pedir se podedes desenvolver brevemente a idea, creo que tomei nota textual do que dixo Cristina, de que se entendía libro galego o editado en Galicia. E supoño que detrás disto debeu haber todo un debate conceptual e como conclusión pareceme inquietante, digamos. Entón, sí que me gustaría que este apartado desenvolverse un pouco máis, porque me parece que é un tema que nos pode interesar a todo, que lle pode interesar a todos, todo o público asistente. E logo outra é unha curiosidade así un pouco de profana, non? Claro, aquí tampouco sei o que podes contar e o que non, pero vos fixestes o que se vos pediu que fixera desde unha abordaxe moi técnica. Efectivamente, a lei foi feita polos axentes do sector, eu creo que esa é unha das súas fortalezas, e por personal técnico. Como se articula isto logo cos responsables políticos? É pura curiosidade casi morbosa. Ti chegas aos responsables políticos coa lei feita, pois enriba da mesa, hai un seguimento, hai un pouco un tipo de transacción entre as propostas, digamos, dos técnicos e do sector e as pautas dos políticos. Digo, bueno, porque é un caso interesante que nos permite un pouco testar como poden ter lugar outro tipo de desenvolvementos legais semellantes. Vamos a ver, desde logo, na nosa comisión, na comisión terceira, non houbo ningunha directriz, quero decir, de nada, de absoluto. É dicir, ali todo se acordou por maioría, cando non había, por exemplo, nese caso... Fago pregunta positivo, non só... No, bueno, no, pero... Pero imos ver, eu, por exemplo, recordo a elaboración da anterior lei de bibliotecas e si había moitas presións e os distintos partidos dicían distintas cousas. Neste caso, isto non foi ao Parlamento, vamos, ata o 2005 non foi ao Parlamento, foi no 2006. Entón, non houve nin se dixo hai que aprobar isto, nin nada. A lei tal cual foi, así, o proxecto, perdón, ou o borrador, perdón, así foi. Logo, claro, non tivo futuro, quero dicir futuro inmediato, vamos a dicir, na legislatura na que se comenzou. Afortunadamente, tivo un futuro despois. O que pasa que creo que no trámite parlamentar, iso logo
cando se pase o ámbito dos contidos, non foi idéntico o proxecto elaborado por nós e o proxecto aprobado no Parlamento. Lóxicamente, porque Lóxico, claro. porque Si non que fan. os responsables políticos son os que Claro. os que teñen Algo teñen que a facer. competencia para facelo. Sí, a percepción era que a percepción e o que aparece nas actas hasta que se dá por entregado a reunión que hai con novo equipo, cando se reúne novamente a Comisión do Libro de Lectura, que se nin sigue se presidindo a primeira, é cando o que se percibe é que o documento está suficientemente pechado e a ver, eu isto digo a título personal, a percepción que me quedou é que como aquilo estaba tan pechado e respondía xustamente a traballo de tanta xente e desde posicións tan distintas as que chegara tanto tempo chegar a un consenso, pois salvo cuestiones moi pequenas de carácter técnico e creo, e xa digo, pillei que isto da directora nacional como se dice, da editora nacional non vin en nas actas ninguna outra cuestión e que se leva ao Parlamento, se dá por aprobado e se leva ao Parlamento. Non sei se hubo despois outras cosas, pero que aparecese reflectido na comisión, eu non o vin. Outra cosa foi, por exemplo, a Lei de Bibliotecas. A Lei de Bibliotecas que paralelamente se estuvo construindo con digamos, nese mesmo proceso, e eu formaba parte desa comisión de bibliotecas, queda paralizado totalmente e non se volve a facer unha lei de bibliotecas. Fixadevos que se aproba no 2012 e, teóricamente, en 2006 había un borrador de lei de bibliotecas. Pero coa lei do libro da lectura... Tiña que decir que eu non actuei en ningún momento con conceptos preconcebidos. Eu era un coordinador, fala ti, escribe isto e nas dúas primeiras actas mandalas e tal e nada máis. Non pretendín influir en nada. Eu o que si recordo que entre, digamos, o documento aprobado pola Comisión e a lei, hai probablemente dúas cuestións que se perderon, non? Unha foi a da creación do Instituto Galego Rosalía de Castro, que iso foi unha cuestión importantísima que indudablemente determinou probablemente a posibilidade de crear unha institución deste tipo de promoción da lingua e do libro da lectura no mundo. E despois algún matiz alrededor da consideración do libro como sector estratégico e as consecuencias que podía ter a nivel, sobre todo, dos procesos de innovación e das axudas que reclamábamos de forma insistente en aquel momento da Consellería de Industria, ¿no? Porque había, digamos, o convencemento de que o libro comenzaba un proceso de mudanza no soporte de hibridación e que eran necesario ámbitos de formación específicos e de introducción das novas tecnoloxías. E aí probablemente a redacción da lei era un pouco máis cativa que a ilusión da redacción do texto do proxecto. Sí, volvo a decir, por exemplo, na acta da última reunión, volve a aparecer isto, é dicir, recollín aquí, aparece a necesidade de crear unha oficina de lectura como entidade que coordina e poña en marcha as actuacións que se contemplan no plan de lectura. O do plan de lectura é outro documento aparte. Unha cousa é o primeiro plan de lectura, logo houve unha revisión, logo o segundo plan de lectura, e eu non sei en que, non sei, quedaron cousas, se fixeron cousas. Eu estuve, por exemplo, vendo que nas carpetas, pois sí, houve algunhas actuacións, algunhas campañas, en fin, cousas que nos chegaron a todos, pero non sei, eu tamén teño que decir que a miña percepción respecto ao plan de lectura que foi unha cosa que quedou aí, que se foron facendo cosas, ao mellor, desde o meu punto de vista desconexas. Nos centrámonos en educación, en traballar en educación e en aquelas outras cousas que podíamos colaborar, que se nos pedían, e punto. Falo do período posterior a tal. A percepción, eu de feito sacara unhas conclusións aquí, e se me permitides, volas leo, son moi simples.
A Lei do Libro respondeu ás achegas de todos os axentes do libro, desde os creadores ata mediadores, pasando por todos os sectores de produción, venta e difusión do libro, as distintas asociacións de ámbito bibliotecario e persoas que pola súa experiencia foron convocados a esta aventura. O procedemento de presentar un mínimo documento de base recollida das diferentes achegas foi moi laborioso, pero procurou un consenso amplio e a satisfacción polo traballo colectivo que aparece recollido nas actas, esa satisfacción. Botando hacia atrás, algunhas cousas se conseguiron, sí, pero o principal segue pendente. O principal objetivo era aumentar o número de lectores en galego. Desde o ámbito educativo houve grandes avances, é certo, como decía Manuel antes, gracias ao esforzo de moitísimas comunidades educativas, e digo por comunidade educativa, profesorado, familias e nenos e nenas, coas aportes da Administración Educativa Galega que, como ben sabedes, fora do que está pasando en outras comunidades autónomas, sigue apoiando o desenvolvemento deste tema. A irrupción do digital e os axustes económicos, vamos a chamar así, no ámbito da cultura, entre outras realidades, lastraron as nosas expectativas. Eu só tamén o teño moi claro, de todos aqueles que defendimos e dedicamos horas e horas e horas a este traballo, as horas das reunións, mas as horas dos traballos de elaboración dos DAFOs, de elaboración, bueno, por exemplo, o ámbito bibliotecario fixe un traballo de elaboración dunha situación de como estaban as bibliotecas naquel momento, bueno, cosas deste estilo, non? E despois, perdóname que o diga, pero é así, éramos moi inocentes. Pensamos que se podían conseguir máis cousas. Canto tempo dispoñemos de pausa, Loli? Ahora entra a Jocan directamente. Pois veña, mil grazas, cambiamos datos de edición en Galicia 2006-2016.